Cun fouciño podería tallar este arbusto para pasar. Se tivese un equipo de escalada, podería gabear por esta parede. Canto tardastes? Pensamos que vos pasara algo. Como non avisades? Eu quería ir. Dixemos que levarades os instrumentos que atopastes á escola antes de nada. Eu vou para casa que os meus pais estarán preocupados. Oh, genial. Moitas gracias, rapaces. Aquí tedes unha pequena recompensa. Xela, aquí tes os cromos dos 3 instrumentos que atopastes. Engades un novo instrumento ao teu álbum. Eses son os crótalos de metal. Tócanse entrechocándos. Eses son os axóuxeres de metal. Tócanse sacudíndoos. E o bombo de membrana. Tócase golpeando. Parabéns, agora podedes ir descansar. Ben, pois xa está. Queredes ir ver se ten os remos candea na tenda? Igual tamén non los pode facer o teu avó, Aldán. Si, pero tardaría moito. Non vos apetece descubrir dunha vez quen é ese home. Eu quero ir xa. Veña, imos á tenda. Bo día, rapazas. Que queredes? Precisades aforrar un pouco máis. Para gañar algún diñeiro extra, falade coa xente da vila. Se cadra vos pode dar algunha axuda. Por que non lle preguntas a túa irmá Xela? Se cadra che pode deixar algo. Vai falar con ela. Deica logo. Que queres, máis cartos? Isto xa me parece abusar. Ola, Xela, que tal o día? Estou limpando algo o teu cuarto. Está quedando moi ben. Por certo, que tal coa pandeireta? Ben, aínda que non lle dei moito uso. Pois colla, que che vou ensinar uns truquiños. Para practicar, só tes que darlle o debuxiño da orella para escoitar un ritmo, e logo terás que repetilo igual. Por exemplo, este ritmo sería pan, queixo. Próbate a ver que tal se che dá. Comprobando. Non é correcto. Proba con outro ritmo.
Comprobando. Correcto, gañas un punto. Comprobando. Correcto, gañas un punto. Arriba da pandeireta saen os números que son os puntos que vas gañando. Cando consigas 7 puntos obterás 3 ouros. Moi ben, pois non esquezas ensaiar sempre que poidas. Comprobando. Correcto, gañas un punto. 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 Moi ben, pois non esquezas ensaiar sempre que poidas. Bo día, rapazas. Que queredes? Moitas grazas. Xa o tes na túa mochila. Deica logo. Se cadra o mellor era ir cando anoiteza. Se o home está a dormir, non se decatara de que estamos alí. O bosque de noite, creo que non se me ocorre unha idea peor. Non te atreves ir agora ao bosque ou que? É mellor non ir. Claro que imos, Xela. Se queredes esperamos a que anoiteza, como dis, e logo imos. Veña, cada un á súa casa, a descansar un pouco, e a medianoite saímos sen que ninguén se decate. Quedamos diante da casa da irmá de Xela. El, que agora tamén ir á miña casa. Pois iso, o que precise que bote unha cesta e vémonos logo. Que? Estás cansa? Sí, penso que vou dormir xa. Veña, vai para a cama. A dormir. Veña, xa estamos os que somos. E Irín non ven. E Paio supoño que cagaría de medo. Oe, eu non teño medo. Vaya, vaya. Isto sí que non me esperaba. Así me gusta, paiño. Xa veremos canta aguantas. Hoxe hai lúa chea. Non hai mellor luz que a da lúa nunha noite clara. Cuidado cos melómanos da noite, Paíño. Iso non ten gracia. Sabes que xa non hai melómanos por aquí. Certo, non hai de que preocuparse. Ademais, levamos instrumentos e temos uns bons remos para defendernos. Veña, rumbo á árbore e ese bote que había carondela. Que facedes expertos a estas horas? E onde credes que ides? Pois o bosque, que pasa? Nada, a
non lle fagas caso, só estamos a dar un paseiño. E ti que faz aquí? Pois tócame garda. Sempre ten que haber alguén vixiando a entrada polo que poida pasar. Veña, ide para a cama. Podemos ir polo camiño da granxa, se cadra ali non vixía ninguén. Se queredes ir máis rápido, hai un bote atracado no peirao do río da vila. Se cadra podemos ir xa no bote polo río ata máis preto dali. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde. Creo que non hai ninguén. Vou prender a candea. Sabíao! Aquí están os instrumentos roubados que faltaban. Collede todo rápido antes de que volva. E mirade, este libro antigo seguro que tamén o roubou. E onde está ese cobarde ladrón? Iso, como apareza, imos lle dar unha boa lección. Ali dai! Pero que facedes aquí a estas horas, nenos? Arredemos, sodes vos. Vaya susto. Sí, home, sí, somos as cantareiras. Vimos que as panderitas a tocarlle unha canción á árbore a luz da lúa a ver se lle sudas andar. Atopamos o resto de instrumentos roubados nunha cabana nunha illa. Oh, en serio? Mo galerarase moito. Tamén atopamos este libro. Oh, non pode ser. É o cancioneiro popular. A recopilación auténtica, a da Dorothy. Iso parece, pero faltan moitísimas páxinas. Este libro ten moito valor, é moi poderoso. E por que non lle cantades unha das cancións do libro á árbore? Ten razón, neniño, moi boa idea. Pero despois marchamos, a ver se vai vir ese home por aquí. Veña, rapajas. O muiño da laxiña anda toda noite en bao, cornalleiros de parada, vindella chejar o grau. Lugarciño de parada, queda la de Préndenos amor como salgueiros no río. Mirade, a árbore está a reaccionar. Si
Sí, se cadra isto é o que precisa. Música. Pero parece que non acaba de sambar. Seguro que si conseguimos as páxinas que faltan, conseguiremos curala de todo. Sí, agora creo que por fin temos unha pequena idea de onde está a clave. A clave da árbore.